Hola, boa noite. Onte, pues, explicábamos que os traballadores e traballadoras da Consellería de Políticas Sociais, dos centros de maiores, de dependentes e de menores, están traballando sin equipos de protección individual. E pedíamos a Consellería de Políticas Sociais que tomase medidas ao respecto, non? Imos trasladalo, ademais, no marco da Deputación Permanente, a través dos compañeros e compañeras que siguen no grupo, pero se, ademais, se deu o primeiro positivo nunha residencia de maiores, neste caso, de Caldas, non? E necesitamos que tanto nas públicas como nas privadas se comecen a tomar medidas de carácter de prevención de riscos laborais para o persoal, pero de prevención dos posibles contagios para as persoas maiores. Non podemos ter as persoas maiores no noso país expostas a un posible contagio. Levamos máis dunha semana insistindo nesta cuestión. As persoas que traballan nas residencias poden introducir o virus de fora e as persoas tamén poden levar o virus das residencias ás súas familias. Por favor, necesitamos protexer as persoas maiores e dependentes dos centros públicos e concertados do noso país. E isto ten que ser unha norma para todos. E necesitamos tamén protexer a saúde dese persoal que está facendo o mellor traballo que pode nunhas condicións en moitas ocasións moi malas. É perentorio, teñen que tomarse medidas xa. Necesitamos equipos de protección individual para eses centros. É importantísimo, por favor, a Xunta de Galicia ten que tomar nota e asumir a necesidade de tomar medidas nesta cuestión, tanto dende a Consellería de Políticas Sociais como dende a Consellería de Traballo, que é responsable da seguridade e da saúde laboral e preventiva dos traballadores. Por favor, necesitamos eses elementos para que o persoal das residencias públicas e non públicas este protexido e, sobre todo, protexer as persoas maiores, as persoas dependentes, aos nenos deses centros de políticas sociais. É absolutamente imprescindible protexer os máis febles.